Antes de falarvos un pouco sobre a exposición, ides permitir que vos fale da sensación do que significou para mí ter entre as mans un pequeno anaco da historia de Luis. Non tiven o prazer de coñecelo en persoa, só a través das palabras dos que si o fan, pero ides permitir que agora afirme que si que o coñezo. E vou vos contar por qué. Luis é coñecido por numerosas facetas e cualidades, e eu tive a oportunidade de coñecelo polas súas historias, pola súa conexión co rural, ca natureza e a necesidade de plasmalo e amosalo. Neste campo foi moi doado conectar con él. A súa paixón é palpable en cada fotografía, en cada palabra. Hai moito que aprender e ver en cada unha delas. Luis destacaba a importancia das pequenas cousas cotiás, as que incluso para a maioría pasan desapercibidas.